frente aos que suben impostos para supostamente igualar a ricos e pobres, parados e asalariados, xubilados ou estudiantes, o goberno de Feijóo céntrase en axudar a aqueles que máis o poden necesitar. E insisto, a reducción mostra a filosofía de quen non está por a labor de seguir o modelo Zapatero, de subir os impostos a todos por igual, de quen pensa que os componentes sociales deben influir a hora de fixar as tasas, de quen está en contra da injustificada e injusta incremento impositivo que se defende desde Madrid. O novo modelo prevé rebaixar o canon a un importante número de fogares galegos, en aqueles que suba pedirase unha aportación de 1,5 euros por persoa ano, que irá directamente destinado a sanear as nosas rías. En este caso, a Lei de Augas de Galicia pretende aunar sensatez impositiva, social e medioambiental, e confiamos en que a oposición poida entender esta realidade e este obxectivo. Para complementar precisamente as accións que se levan a cabo desde o Goberno para aplicar esta medida, e tendo en conta que é unha medida que temos que ter un compromiso todos, como decíamos, sobre todo dúas administracións implicadas, como é a Xunta e como son os concellos. Por iso, o Partido Popular de Galicia vai a presentar mocións en todos os concellos de Galicia, apoiando a decisión da Xunta de ofrecerse a asumir a xestión do tratamento de augas, apoiando esa decisión, a decisión de que a Xunta asume a posibilidade de ela directamente facer o tratamento de augas e quitar esta carga aos concellos, e pedíndolle ás corporacións municipais que suscriban
esos protocolos de colaboración que, repito, son de carácter voluntario e cada concello poderá decidirlo libremente.